Era o terceiro recurso contra a prórroga concedida a Ence para ocupar terreos de dominio público marítimo terrestre ata o 2073 e dende onte sabemos que é a terceira vez que a Audiencia Nacional se pronuncia contra esta prórroga concedida polo goberno de Mariano Rajoy. O feito de que os tres fallos vayan na mesma dirección o que fai é consolidar esa decisión judicial e facer máis difícil, se cabe, un posible éxito no Tribunal Supremo. Hoxe a Asociación pola Defensa da Ría celebraba esta nova decisión do Tribunal que matizan é diferente ás anteriores. Neste caso, personábase tamén a Autoridade Portuaria de Marín, asegurando que a actividade de Ence é fundamental para o porto. Na práctica está deslegitimizando eses argumentos da Autoridade Portuaria. E estes argumentos, tanto o económico como de que non se fallou ben na Audiencia Nacional, son argumentos que van a ir nos recursos que van presentar ou que xa presentaron ao Tribunal Supremo todas as partes. Polo tanto, para a PDR a marcha de Ence de Lourizán está cada vez máis próxima e agardan que o Tribunal Supremo se pronuncie na mesma liña que a Audiencia Nacional. O Tribunal Supremo non pode decir que Ence pode continuar nos terreos de dominio público porque con eso estaría contravindo a lei de costas de forma fragante. Masa asegurou tamén que de facerse firme a sentenza pedirán a súa execución inmediata, polo que o desmantelamento de Ence podería comezar en 2 anos. En un plazo de 2 anos e medio pode ser eso, non? Nese momento a actividade de Ence ten que finalizar. E non vale decir que vamos de dar un prazo hasta que empecen a buscar solución, non. Ence tuvo 30 anos, bueno, en realidade 33 anos, non? Para buscar unha alternativa. No momento en que se faga firme esta sentencia, nós vamos a exixir a execución da sentencia. Un futuro para estes terreos no que agardan contar con colectivos implicados. De feito, van comezar unha rolda de contactos con eles, coa intención de apostar polo marisqueo, o turismo e o ocio.